Pois xa ben, seguimos. As principais axencias espaciais do mundo monitorizan un asteroide que podería impactar na Terra. Traballan contra o reloxo porque en abril desaparecerá da súa vista e non poderán volver vixialo ata 2028. Entón, de manterse o risco de choque, quedarían só 4 anos para mandar unha misión espacial destinada a variar a súa trayectoria. O asteroide 2024 IR4 activou todas as alertas polo risco de que impacte na Terra o 22 de decembro de 2032. Hai unha probabilidade pequena de que ocorra e non provocaría unha catástrofe planetaria, pero é unha ameaza real. Este asteroide, por ter entre 40 e 100 metros, pensamos que ten unha capacidade destructiva de caer no chan, pode deixar bastante destruída unha rexión case como a Galicia. E se cae no mar pode facer un tsunami tremendamente destructivo, non? Activou a alerta de defensa planetaria. As principais axencias espaciais monitorizan o obxecto para intentar definir o seu tamaño real e a súa trayectoria e tomar medidas se se mantén o risco de impacto. Si el objeto fuera menor de 50 metros, lo que se decidiría muy probablemente es no mandar ninguna misión espacial, sino simplemente evacuar la zona en la que pudiera impactar si finalmente va a impactar con la Tierra. Mientras que si fuera mayor de 50 metros, el impacto podría ser ya tan importante que habría que tomar medidas para enviar una sonda del tipo DART e intentar desviar este objeto de su trayectoria. On NASA's first planetary defense test to intentionally crash into an asteroid. Oh my gosh. Oh, wow. A NASA celebra o momento en que a sonda da misión DART logrou desviar en 2022 o asteroide Dimorphos, un ensaio fundamental para deseñar futuras misións. Neste momento o programa espacial, as misións a asteroides para desviar asteroides, interceptar asteroides, eran misións científicas que parecían quizáis algo, unha curiosidade. Neste momento se volven en algo útil ante unha amenaza real. Ya a día de hoy somos capaces de cambiar la trayectoria de un asteroide, lo cual son muy buenas noticias porque llegado el momento pues tendremos que hacer uso de este tipo de tecnologías, ¿no? Pero os expertos teñen pouco tempo para seguir vixiando este asteroide. Desaparecerá da súa visión en abril e non se poderá volver monitorizar ata maio de 2028. Temos un período moi corto para saber esa órbita, se é unha órbita que vai cortar a órbita da Terra, vai colisionar ca Terra ou non. Entonces é unha carreira contra o reloxo. Nestos meses pensamos que é suficiente para saber con moita certeza se o asteroide vai colisionar ca Terra ou non, pero aínda temos certo tipo de marxe para quedarnos ca dúbida. Se mantuviera en la lista de riesgo cuando dejáramos de verlo en abril, pues tendríamos que esperar hasta 2028, que va a ser cuando vamos a poder volver a observarlo. Y en ese momento, si se hubieran quedado, digamos, probabilidades de impacto todavía para este objeto, ya seríamos capaces completamente de discernir si impactaría o no en el año 2032. A día de hoxe, en caso de impacto, a trayectoria máis probable percorrería unha liña próxima ao Ecuador pasando pola parte oriental do Pacífico, o norte de América do Sur, atravesaría o Atlántico, a zona central de África, o mar Arábigo entraría na India. En Europa pues no tendríamos digamos, probabilidades de que impactara aquí. A miúdo impactan ou pasan preto da Terra meteoritos e bólidos. O que caeu en Siberia hai 12 anos destruiu todos os vidros dunha cidade e provocou indirectamente 1 milleiro de feridos. Tampouco é unha rareza a caída de asteroides, pero hai que remontarse a 1908 para atopar un semellante ao que nos preocupa. Caeu na rexión rusa de Tunguska e arrasou unha superficie semellante á illa de Gran Canaria. Pero os asteroides caeron moitas veces, están ligados a extinciones, pasan durante todos os días pasan 3 ou 4 asteroides moi preto da Terra, máis ou menos a distancia da Lúa ou distancias lunares. É unha cousa que vai volver a acontecer. A pregunta non é se algún día un asteroide colisionará ca Terra, a pregunta é cando, porque eso vai acontecer algún día e temos que estar preparados. Quizáis 2024 IR4 deixe de ser unha ameaza, pero lembrounos que hai 10.000 obxectos vagando polo espazo, próximos ao planeta que habitamos. Tamén que os programas de defensa planetaria son máis que unha curiosidade allea á nosa supervivencia.